Por 38 veráns consecutivos, a Asociación Xuvenil Amencer organiza o campamento urbano. Serán 9 días completos de actividades abertas e gratuitas para todo rapaz e rapaza de entre 8 e 16 anos de idade, en horario de 10:30 da mañá a 1:30 da tarde e de 4:30 a 7:30. Para os maiores de 15 anos, ofértase o campamento urbano xuvenil en horario de 10:30 da noite ás 12. A base do campamento urbano seguirá sendo, como xa é habitual, o Colexio Salesianos. Dos 9 días programados de luns a venres, 4 serán en xornada completa de mañá a tardiña, xa que inclúen a xuntanza dos urbanos de Galicia nunha praia preto da Coruña, o Día da Provincia con visitas vilas arredor da nosa cidade e o Día da Auga no Complexo de Monterrei, tamén o último día, o día da despedida na propia base do campamento urbano. A inscrición está aberta os mesmos días que dura o campamento. Debe facerse, eso sí, con anterioridade a participar. Polo tanto, é imprescindible inscribirse online ou presencialmente antes de que o rapaz ou rapaza poida participar das actividades.